Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, imos ca información. Hoxe é venres día 9 do mes de maio e imos a falarlles na radio e na televisión municipal de Cerceda do que, por exemplo, haberá este próximo luns, donde a Xunta vai a entregar ao Colexio da Silva un galardón como primeiro premio no Día das Letras Galegas a nivel Galicia. Pero tamén, mañán sábado se celebra a segunda festa dos veciños Polo Rural, será na Polideportiva da Silva. Falemos da festa da terceira idade, onde superan as 600 xa as persoas anotadas, e tamén dos actos de conmemoración do Día das Letras Galegas que organiza para a próxima semana o Concello. A finais deste mes se celebra a carreira de obstáculos Poseidon Race, será o 31 de maio con casi que 1000 participantes. Recordamos esa homenaxe ao cura don Albino Verdía. A renovación do DNI e do pasaporte se pode facer aquí en Cerceda o próximo 21 de maio. E nos deportes repasaremos o calendario deportivo desta fin de semana dos nosos equipos, parándonos no Queixas, e en canto tempo, pois as previsións para a xornada de mañán é que seguimos con tempo inestable. Comezamos a crónica da xornada falándolles de que este próximo luns a Xunta de Galicia entrega no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o galardón, o primeiro premio para toda Galicia sobre o Día das Letras Galegas. A través da Secretaría Xeral da Lingua da Consellería de Cultura, o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva foi premiado co primeiro galardón, o primeiro premio do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral. As homenaxeadas no Día das Letras Galegas, lembren, no ano 2025. Este próximo luns, ás 12:30, terá lugar este acto no que se lle entrega por parte da Xunta un diploma e un cheque aos alumnos do Colexio da Silva que ganaron o concurso coa elaboración dunha exposición de 10 cartéis sobre as cantareiras e a poesía popular oral e un caderno didáctico no que se observa os cartéis, se fomenta a labor de investigación do alumnado sobre precisamente as homenaxeadas que ten en dúas delas raíces aquí en Cerceda. Neste certamen participaron centros docentes de toda Galicia na categoría A, que era para centros de educación infantil e primaria. Venceu en toda Galicia o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. En canto ao galardón que se lle concede, pois son 2000 euros de premio en metálico, e o profesorado que participou de xeito activo na elaboración das exposicións gañadoras tamén recibirán unha certificación de primeiro premio de innovación educativa. Mais temas, mañán sábado se celebra a segunda festa dos veciños Polo Rural. Mañán sábado no pabellón da Silva, a partir das 2 da tarde se celebra a segunda festa de veciños Polo Rural, donde se vai a facer un gran xantar e tamén haberá música. En canto a organización que corre a cargo desta asociación, Veciños Polo Rural, pois van a ter como menú empanada, paella a fartar, postre, café, etc. O remate xa na sobremesa terán música a cargo da vocalista Mary. En calquera caso, se algún ten algunha dúbida, aínda está a tempo ou quere consultar se hai sitio, se aínda poden anotarse, poden chamar ou poñerse en contacto con calquera membro da Xunta Directiva ou chamar o teléfono 686 31 94 83 da Asociación Veciños Polo Rural, que celebra mañán a súa segunda festa anual. E outra festa anual é a Festa Social da Terceira Idade, que será o 17 de maio, a Festa Social de Cerceda, o 17 de maio, que coincide coa celebración do Día das Letras Galegas. Será de novo na Polideportiva de Limeixa no Piñeiro, en Cerceda, ás 2 da tarde. En este caso tamén comenzará a festa cando se entre, estará amenizada polo grupo de gaitas San Martiño de Cerceda. E tamén, en canto ao xantar, será a base, o menú, a base de xamón afumado,
pulpo á feira, xarrete asado con patacas e 1000 follas de postre. O dúo Matices estará pola tarde e haberá agasallo para home e muller de máis idade presentes na festa. E tamén o Concello programou diferentes actos para conmemorar o Día das Letras Galegas que este ano ten a Cerceda, o noso Concello, como protagonista. Será o próximo sábado, 17 de maio, cando se celebre o Día das Letras Galegas que este ano ten como protagonista Cerceda. A Real Academia Galega decidiu homenaxear como parte do Día das Letras Galegas este ano as cantareiras e a poesía popular oral. O homenaxe está personificado en dúas mulleres de Cerceda, Adolfina e Rosa Casás Rama, xunto con outras 4 mulleres galegas creadoras e transmisoras da arte e da beleza. Adolfina e Rosa Casás, dúas mulleres que naceron na Vila da Igrexa, tía e sobriña, recibirán este merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega. Decirlles que o Concello de Cerceda programou para o venres 16, para o día anterior, ás 6 da tarde a colocación dunha placa na Vila da Igrexa na honra as nosas veciñas Adolfina e Rosa. Logo, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal, actuarán as nenas e nenos do Colexio da Silva, que a súa obra As Ferreñas, da autora Paula Carballeira. As Ferreñas, que é un grupo de rapazada o Colexio da Silva, que lle dá nome precisamente á obra, invocan as 7 cantareiras das letras galegas para, a través das coplas, piques e réplicas áxiles e divertidas, reivindicar as voces de tantas mulleres que ao longo dos séculos foron as principais creadoras e transmisoras das cantigas e con estes versos siguen dándolle vida á poesía popular oral. Logo, o sábado 17, o propio Día das Letras Galegas, ás 11 da mañá, se presenta un mural no auditorio sobre as cantareiras e actuarán as pandereteiras de Encrobas que tocarán e cantarán algunha das cantigas de Adolfina e de Rosa. Xa ás 12 do mediodía haberá un contacontos infantil chamado As Cantareiras. En canto a ese contacontos, vai tamén referido a un libro que foi repartido no Día do Libro aos nenos de infantil e primaria dos colexios de Cerceda. Xa o domingo 18, o día seguinte, ás 12 do mediodía, haberá teatro coa obra para todos os públicos agora que ven a noite. E xa o venres día 23 continuará os actos de conmemoración do Día das Letras Galegas ás 7 da tarde no Auditorio Municipal. Actuará Richi Casás, que ademais de músico e autor do libro Foliada na Vila e que é sobriño das cantareiras homenaxeadas de Cerceda. O seu espectáculo 586 cantos é unha iniciativa do Museo do Pobo Galego que homenaxerá a todo aquel traballo de campo que fixo Doroce Subor, que desenvolveu a par co académico Antón Santamarina e que fructificara nun cancioneiro popular galego editado pola Fundación Barrié. Mais temas, falamos da Poseidon Race de este ano, cuarta edición, será o día 31 de maio. O próximo día 31 de maio terá lugar a edición número 4 da Poseidon Race. Dende que abriu a inscripción xa en novembro ata agora son 1000 as persoas anotadas en ccnorte.com e este ano, como novedade, ás 11:30 da mañá organizan o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático, donde o 100% do recadado será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña e o precio de inscripción é de 10 euros. As inscripcións están tamén abertas. E logo xa pola tarde, ao mediodía, comenzará a proba xa de obstáculos, comenzando polos profesionais, comenzando por, en este caso, os de élite, logo starter e demais. A Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa, especialmente na categoría élite. Sempre a día de hoxe volverá a contar con, este caso, atletas, deportistas campeóns de España, campeóns de Europa, incluso de outros puntos do mundo. O responsable da proba, Álvaro Sánchez, presidente da OCR Cerceda, xa está elaborando e preparando todos os obstáculos da proba ao redor do recinto do parque acuático e destacou que evidentemente é importante a colaboración do Concello, porque sin el sería imposible darlle a este evento a magnitude
mundial que ten a día de hoxe. Por a súa parte, o alcalde de Cerceda tamén aposta decidida por este tipo de eventos que fomentan o deporte e que dan visibilidade ao Concello de Cerceda. Mais temas, o sábado, día 31 deste mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama de Lesta e de Mercurín, o cura don Albino Verdía, que tamén é colaborador desta casa. O acto vai a comenzar cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento, ao lado da igrexa de Queixas. Logo pola tarde ás 4:30 actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Aínda quedan prazas para renovar o DNI ou o pasaporte, que é a novedade este ano, aquí en Cerceda. Será o 21 de maio, o martes, o mércores 21 de maio é cando se pode renovar aquí o pasaporte e tamén o DNI. Decirlles que para poder solicitar esa praza teñen que facelo, en este caso, na planta baixa do Concello. Pode facelo ben nas oficinas xerais ou nas oficinas da Policía Municipal. Estarán o mércores 21 de maio no Auditorio Municipal un equipo da unha unidade móvil da Policía Nacional, tanto para renovar o DNI como para renovar o pasaporte. Repasamos o calendario deportivo desta fin de semana, encontros para mañán sábado e tamén para o domingo. Comenzando pola segunda categoría Galicia de fútbol, o Queixas se xoga na última xornada de Liga ser campeón de Liga ou non, xa que xa conseguiu o ascenso matemático de categoría e agora está pendente de, dependen deles, conseguir o campeonato e ser campeóns de Liga. Un Queixas que terá máis adiante tamén a festa do socio, o día 7. Ímonos a parar precisamente no Queixas porque esta semana tiñamos oportunidade de falar con responsables, presidente, capitán e adestrador do equipo do Queixas que celebraron o ascenso de novo 2 anos consecutivos, en este caso volven á primeira categoría Galicia. Isto é o que nos decían tanto o seu presidente Manolo Pereiro como capitán Micael Gestal e tamén o seu adestrador Pablo Fernández. Nós tuvemos o ano este que baixamos a terceira, que a verdade é que foi un desastre en todos os aspectos, non? Tanto a nivel directivo, no cual lógicamente eu teño a miña culpa, como a nivel xogadores, o grupo non conseguimos facer un grupo entre eles. E, bueno, eso, pois, claro, a larga, xa sabes como é. Isto do fútbol non tira polo outro, e se non hai unión, non hai maneira de sacar un partido. E, bueno, pasou o que tiña que pasar. Apostaches por Pablo, evidentemente é un entrenador que sabe e coñece o Queixas moi ben e conseguiu subilo 2 anos consecutivos. Pablo é o noso entrenador, é da casa, empezou con eles de pequenos, conoces perfectamente, e non é só o fútbol, sabes? Hai que ter moita man izquierda, saber levar a xente. Pasou sempre que a juventud se non te pos algo serio, pois tamén dá voltas, e Pablo eso conseguiu perfectamente. Eu considero da casa, con el eu a muerte, va. O presidente Manolo encargouse precisamente do importante que facer un grupo sexa bo ambiente, non? Sí, ese é o principal. Se non hai grupo, se non hai unión, pero como en toda a vida, se non hai unión non hai nada. Queda unha xornada, non sei cal é a túa sensación, se a Indorneda idevos a proclamar campeóns. Bueno, a miña sensación é que onte precisamente foron a entrenar tamén e tal, e os rapaces, pois, lógicamente queren ser campeóns. Pero, bueno, a miña sensación é que vamos a ser campeóns. Xa non é só o que dependamos de nós, é que o Sporting Coruñés, pois, oye, tamén pode pinchar, pode empatar. Claro, e dependendo do que faga el, pois, facémolo nós. Temos unha directiva moi familiar e os xogadores tamén, un grupo fichajes que fixemos, como a Gonzalo, como a Rodri, moita xente que veu que, bueno, somos amigos hoxe mesmo. Bueno, recuperaches a Pablo, que tamén é importante, non? Que é un entrenador casi un cholo sumiano de Queixas. Sí, algo
algo debe ter, porque cada vez que ven, algo consigo. Nada máis e nada menos que 2 ascensos consecutivos, estades peleando contra Sadas, Brexolemas, Imperator, equipo máis caché, pero que ao final lle pasachedes a todos por enriba. Sí, que as lesións que tivemos tamén. Tamén, e lesións e expulsións tamén, e tu eches handicaps importantes. Expulsións e lesións como a de Fariña, Antón, xogadores que para esta liga son moi bons xogadores. Tivemos media temporada sin eles. O sea, máis mérito todavía. Na parte deportiva, o que é a temporada, a verdade é que comenzachedes con 2 derrotas consecutivas, un empate, titubeando, pero logo enganchaches unha regularidade, chegaches a estar nos últimos 15 partidos con tan só pois unha derrota e 2 empates. Sí, despois antes da derrota do Sada, levábamos 12 partidos sin perder. 5 vitorias consecutivas, 4 consecutivas, eso vos levou a quedando 2 xornadas para rematar a liga, levouvos a conseguir o ascenso. Agora queda o campeonato, que supoño que vos fará ilusión tamén, non? Ir a Dorneda e conseguir a victoria, ou o mismo que faga o Sporting Coruñés. Sí, está claro que imos ir ahora que estamos aí, imos ir por ganar, ganar o campeonato moito mellor. Te logo celebralo, porque se algo fai o queixa ese grupo, xa creo que tedes xa preparada a festa do socio, non? Sí, temos a festa do socio, o 7 de junio. Que aí xa será... Este domingo, se ganamos para celebralo, teremos que parar algo de celebrar, que o fíjado todos estrupiado. Supoño que paraches un poquinho para xogar este partido, non? O ides a chegar ainda celebrando? No, xa antes estivemos entrenando e agora hai que centrarse este domingo, que é o último partido, e despois se festejará o día do socio. Ides a quedar por arriba de equipos históricos como o Sada, con Imperator, o Brexolema. E contas con isto xa a empezar a temporada? Con humildade, pero a mí sempre me gusta mirar hacia arriba. Despois hai que ser realista, evidentemente. Depende da liga que estés, tens que marcar uns objetivos que sean realistas, pero eu sí que quería estar arriba. Eso foi o que nos falamos ao principio de temporada. Aparte, este ano ascendían 2, pero había 3 que se metían na fase. E, bueno, o primeiro objetivo era meterse na fase, porque, bueno, era entre os 5 primeiros. Complicado. E despois, claro, se se daba para estar entre os 2 primeiros, pois moito mellor. Ao final, 12 foron fallando, nós fomos aguantando a duras penas, a días merecendo, outros días non, pero sempre con moito traballo e, bueno, ao final sonou a flauta. Para rematar, supoño que te fará ilusión po ano xogar en primeira, ou ainda tes que falalo co presidente? O Queixas vai xogar en primeira, eu quero iniciarme. E ver a vida personal, non? Non pensalo, sí, a verdad que sí que é moi bonito ahora este mes de maio, por como se nos está dando, tamén hubo moito desgaste, a ver, se en breve tomamos unha decisión, pero a día de hoxe está todo, no aire. A relación evidentemente con Manolo é buenísima, pero eu, como lle dixen ainda onte, non me quero nin engañar eu, nin quero engañar ao que se sigo a tope, despois os resultados serán os que sean, pero con toda a dedicación a cabeza, a verdade, que agora ten unha falta de descansar bastante grande. E continuamos repasando o calendario deportivo da fin de semana. Pasamos á terceira categoría Galicia, onde temos 3 representantes. A falta de 2 xornadas, o Atlético Cercedense recibe na casa o Pontecarreira. O partido será o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. O Rodís irá a Vilasantar. Vilasantar-Rodís. O partido é o domingo ás 7:30 da tarde no campo de Vilasantar. E tamén o San Martiño xogará en Curtis. Curtis-San Martiño o domingo ás 8 da tarde no campo novo de Curtis. No fútbol de base do Atlético Cercedense, última xornada de Liga, Crendes Atlético Cercedense. O partido é o sábado, mañán, ás 11:30 da mañán, en Meangos, un equipo juvenil que ascendía o pasado ano e que mantén a categoría. Os cadetes e os infantís rematarán a Liga, os infantís xogan en Vilaboa mañán sábado, Olímpico C Atlético Cercedense Alevín, mañán sábado a 1 do mediodía en Vilaboa. Os benxamíns, o equipo A xoga en Sada, Sada B Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado ás 11:30 en Sada. E o B xoga na casa, Atlético Cercedense Benxamín B, San Pedro C, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. Pola súa parte, os prebenxamíns que están loitando polo título, por ser campeón, xogan na casa, Atlético Cercedense Brexolema, mañán sábado ás 11:10 no Roxo. O equipo femenino de fútbol 7, xogando a Copa, xoga o domingo na Torre, Zenit Atlético Cercedense Femenino, o domingo ás 5 da tarde na Torre no campo número 5.
E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Brives Cerceo de veteranos, o domingo ás 12 do mediodía no campo do Brexolema. E na segunda B de veteranos, San Martiño Poulo, o domingo ás 11 da mañán no campo da Revolta en Queixas, e Rodís de veteranos Unión Campestre, o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas. En canto ao tempo, mañán sábado seguiremos influenciados polas baixas presións, deixando aire frío en altura e, polo tanto, inestabilidade atmosférica. Con isto, mañán teremos ceos con intervalos nubosos, pode haber algún chubasco localmente treboento e máis probable pola tarde. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas sin cambios significativos. Os ventos soprarán do sur-suroeste, frouxos no interior e moderados no litoral. Co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.